Buenos días a todos. De conformidad con lo establecido en la ley orgánica 5/1985 del régimen electoral general, vais a proceder a la constitución de la corporación del Concello de Outes y a elección de su alcalde. Con lo que nos salen de plenos del Concello de Outes, cuando son las 12 horas del día 7 de julio de 2023, da comienzo a sesión constitutiva de esta corporación tras la celebración de las elecciones municipales del día 28 de mayo. Rogo, por favor, a todos sus asistentes que a partir de este momento se esteñan de hacer cualquier tipo de intervención. En cumplimiento del dispuesto cuartigo 195 de la Ley Orgánica, procédese a formación de la mesa de idade, integrada por los concelleiros y concelleiras de mayor y menor edad, en los roles de presidente y vocal, respectivamente, siendo a secretaria de la corporación y a secretaria de la misma. Dos datos sobrantes en esta secretaría, de cada uno de los concelleiros y concelleiras electas, a mesa de idade queda constituida de la siguiente forma: María Beatriz Molinos Vidal como presidenta de mesa de idade, don Anxo Núñez Fernández como vocal de mesa de idade y dona Emilia Estrada Barca como secretaria de la corporación. Por lo tanto, rogo a dona María Beatriz Molinos Vidal, presidenta de mesa de idade, así como Anxo Núñez Fernández, vocal de mesa, achéguense por favor para ocupar la mesa de idade. Constituída a mesa de idade, imos dar paso ao seguimento do proceso regulado para a constitución do consistorio municipal de Outes. Declárase constituída a mesa de idade por dona María Beatriz Molinos Vidal como presidenta, don Anxo Núñez Fernández como vogal e dona Minia Astrai Barca como secretaria. E declárase tamén aberta a sesión constitutiva. A continuación, tras la remisión por parte de la Xunta Electoral de Zona a este Concello, de composición pertinente para los resultados de elecciones locales, a mesa de idade va a proceder a asignar toda a documentación das diferentes credenciais presentadas neste Concello, dos diferentes... Ben, pois... estaba revisada, xa con anterioridade, por o vocal e máis por min, e dámola por válida, a documentación que teñen que aportar todos os concelleiros para poder formar parte deste consistorio. Por lo tanto, fase constar que todos os concelleiros sí. E concelleiras presentan tanto as secretarias de concello que posteriormente foi comprobada pola mesa de idade expedida, tanto a credencial expedida pola Xunta de Zona, así como as preceptivas declaracións para a inscripción en registros de bens patrimoniais e registro de actividades, polo que poden tomar validamente a posesión de cargo previo xuramento ou proposa do cargo de concelleira e concelleiro. Por lo tanto, en primer lugar, comprobadas o seguinte, consta, por tanto, que non incurre en ningún deles causa de incompatibilidade prevista, por tanto, pola normativa de rexime electoral e, ademais de elo, queremos deixar constancia neste momento que atópase a disposición de todos os concelleiros e concelleiras electos e electas a efectos da súa comprobación a documentación de conformidade do artigo 36 do Real Decreto 2568 de 1976 o que se refira a acta de arqueo así como a documentación relativa ao inventario de bens e patrimonio municipal. Muy ben, pois a corporación atópase constituída se asisten ao menos os membros que compoian a maioría absoluta da mesma, 7 concelleiros e concelleiras no caso do Concello de Outes. Asistindo máis de 7 concelleiros e concelleiras, declárase constituída a corporación municipal. Agora vamos a dar paso á toma de posesión das señoras e señores concelleiros e concelleiras mediante xuramento ou promesa de acatamento da Constitución Española. De conformidade co disposto no artículo 108.8 da Lei Orgánica 5/1988 do Réxime Electoral Xeral, para a toma de posesión e adquisición da plena condición do cargo de concelleira ou concelleiro, cumplidos os requisitos previos, os candidatos ou as candidatas deben xurar ou prometer o acatamento á Constitución. Cumplidos os requisitos formais, debe formularse neste intre o acto de acatamento da Constitución legalmente exixido, ao que, unha vez sexan chamados, os concelleiros e concelleiras electos xurarán
ou prometerán de conformidade coa legislación vixente, polo que a continuación procederase ao chamamento dos señores e señoras concelleiros ou concelleiras electos ou electas, por orde de candidatura de maior votada a menor e pola orde da lista electoral para a que preste xuramento ou promesa. Entón pasamos a chamar os concelleiros e concelleiras o orde que acabamos de denunciar. En primer lugar, pasará a xurar ou prometer don Francisco Calo Abelleira, do Partido Popular. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Outes, con lealdade ao rei e gardar e facer a concreta, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pode pasar don Andrés Castro Abelleira, do Partido Popular. Xuro e prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Outes, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Domingo Antonio Tromposo Martelo, do Partido Popular. Xuro ou prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Outes, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona Ana Belén del Río González, do Partido Popular. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Outes, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pode pasar con Carlos Leix Pedrosa, do Partido Popular. Xuro pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Outes, con la edad del rey, a ganar, a hacer ganar la Constitución, como no nos ha inventado el Estado. Don Manuel González López, compromiso Outes. Prometo, por la mía conciencia y honra, cumplir fielmente a salir el cargo de concelleiro o concelleiro de Outes, con la edad del rey, a ganar, a hacer ganar la Constitución, como norma fundamental del Estado. Dona Alba Quintela Villariño, de Compromiso Outes. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Outes, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don José Manuel Ramos Camaño, de Compromiso Outes. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Outes, con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Don Daniel Rodríguez Cándara, Compromiso Outes. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Outes, con lealdade ao rei, a gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Dona María Soledad Agra Tuñas, do Bloque Nacionalista Galego. As miñas obrigas no cargo de concelleira de Outes e por imperativo legal gardar a lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado e comprometo-me a defender os dereitos e intereses xerais da veciñanza de Outes e do pobo galego. Don José Antonio Camaño Lestón, Partido Socialista Obrero Español.
comprometo con la mía conciencia y honra cumplir fielmente las obligas del cargo de concejero del Concello de Ourques con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Por último, proceden los señores concejeros y concejeros, miembros de la mesa de edad. Don Anxo Núñez Fernández, do Bloque Nacionalista Galego. Prometo, por imperativo legal, cumplir fielmente as miñas obrigas no cargo de concelleiro con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. E comprometo-me a defender os dereitos e intereses erais da viñanza de Ourques e do povo galego. A continuación, dona María Beatriz Molinos Vidal. Prometo por la mía conciencia e honra cumplir fielmente las obligas del cargo de concelleira del Concello de Ourques, con lealdad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Constatada a presentación das declaracións e prestado o xuramento ou promesa, e sendo os que adquiriron esta condición alcanzaron a maioría absoluta dos concelleiros e concelleiras electas, a mesa declara constituída a corporación do Concello de Ourques. Agora pasarase ao proceso de elección da alcaldía. Por parte da Secretaria da Corporación, vais dar lectura o artigo 126 da Lei Orgánica 5/1985 do Réximen Electoral Xeral, polo que se establece o procedimento para a elección de alcalde. De conformidade co citado artigo, na mesma sesión de Constitución da Corporación, procédese á elección de alcalde de acordo co seguinte procedimento. A. Poden ser candidatos todos os concelleiros ou concelleiras que encabecen as listas correspondentes. B. Se algún deles obtén a maioría absoluta dos votos dos concelleiros e concelleiras, é proclamado electo. C. Se ningún deles obtén dita maioría, é proclamado alcalde ou concelleiro que encabece a lista que obtivese maior número de votos populares no correspondente municipio. En virtude de dito precepto legal, únicamente poderán ser candidatos á alcaldía os concelleiros que encabecen as súas correspondentes listas, polo que son candidatos don Francisco Calo Avilleira, do Partido Popular, don Manuel González López, Compromiso Ourques, don Anxo Núñez Fernández, do Bloque Nacionalista Galego, e don José Antonio Caamaño Lestón, do Partido Socialista Obrero Español. En consecuencia, solicítase o asentimento ou negativa por orden de máis a menos votos populares. Don Francisco Calo Avilleira, mantén a súa candidatura? Sí. Don Manuel González López, mantén a súa candidatura? Mantén. Don Anxo Fernández, perdón, don Anxo Núñez Fernández, mantén a súa candidatura? Non. Don José Antonio Caamaño Lestón, mantén a súa candidatura? Non. Pois, en vista do aquí expresado, quedan proclamadas as candidaturas dos candidatos don Francisco Calo Avelleira, do Partido Popular, e de don Manuel González López, de Compromiso por Ourques, partidos concorrentes ás eleccións municipais neste concello. A continuación, procédese á votación para a elección de alcalde mediante votación de carácter ordinaria, é dicir, a man alzada. Co cal, procederase a nomear os candidatos anteriormente citados que se presentan por orden de candidatura de maior votada e a menor votada, e pola orden de lista electoral. Recordar que só se realiza unha emisión de voto. Ben, pois procédese a votación por sistema ordinario.
En primeiro lugar, votos a favor da candidatura de don Francisco Calo Abelleira. Votos a favor da candidatura de don Manuel González López. Ben, pois, en vista dos resultados da votación, tendo sido acadada a maioría absoluta por parte de don Manuel González López, cabeza de lista do grupo Compromiso Outes, queda proclamado alcalde do Concello de Outes. De conformidade co establecido no artigo 18 e no 40.2 do Real Decreto Legislativo 781/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o regulamento de organización, funcionamento e réxime xurídico das entidades locais, próbase a don Manuel González López se dirixa á mesa para prestar xuramento ou promesa. Prometo, por la mía conciencia y honra, cumplir fielmente con su obligación de cargo de alcalde, lo concede de Outes, por lealdad del rey, de guardar y hacer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Fago entrega do bastón de mando do Concello de Outes. Empréguo, sempre que sexa posible, en defensa dos intereses dos veciños de Outes, e, sobre todo, en defensa do sentir dos veciños de Outes. Así es, padre, muchas gracias. Como xa manifestei hai 4 anos, en ocasión da miña primeira investidura, poucas honras hai máis grandes que ser elixido alcalde do teu pobo. Como é ben sabido, as circunstancias políticas son hoxe diferentes ás de hai 4 anos, e tamén ás do pasado mandato. Por primeira vez, na nosa curta historia democrática, tenemos en Outes un goberno de coalición. Por iso quero, en primeiro lugar, agradecerlle aos concelleiros do BNG e do Partido Socialista de Galicia PSOE o seu apoio hoxe na miña investidura como alcalde. Tócanos andar xuntos un camiño longo en o que, sen dúbida, aparecerán atrancos. Agardo que todos nós teñamos boa vontade, a empatía e a lucidez suficiente para superarlos. Pois iso, sen dúbida, redundará na mellora do benestar dos nosos veciños e veciñas e do futuro de Outes. Obxectivo último ao que nos debemos todas e todos os representantes desta Cámara Municipal. E xustamente a todos os concelleiros e concelleiras desta Cámara
quero dirixirme. En primeiro lugar, de novo, aos concelleiros que conformarán o goberno, para pedirte lealdade, unidade e altura de miras diante dos retos aos que nos enfrontamos. O goberno que presidirei será único e diverso, e esa diversidade debemos converter en virtude á hora de traballar por os nosos veciños e veciñas. Os concelleiros da oposición tendolle a man para alcanzar acordos polo ben de outros, sen por iso renunciar a realizar unha fiscalización firme e agardo que constructiva da acción de goberno. E agora, antes de enunciar de maneira sucinta os grandes eixos programáticos do novo goberno, permitidme que faga unha breve digresión sobre o contexto político e social que nos tocou vivir e ao que, por tanto, non podemos nin debemos ser alleos no noso concello. Análise breve do contexto feita por meus, evidentemente por meus anteollos, que como é lógico non son, nin pretenden ser neutros, pero sí razoados. Vivimos nun tempo histórico onde ao meu ver existen ameazas serias para o progreso e os avances sociais e cívicos acadados nas últimas décadas na nosa sociedade e en moitas outras equiparables a nosa. Ameazas que, en última instancia, tamén o son para as liberdades e para a democracia. Nuns sitios e noutros prenden movimentos e actitudes intolerantes para colectivos que son, actúan ou senten de forma diversa. E este goberno non pode nin debe ser alleo a esas ameazas e a esa realidade. Por iso quero recordar aquí o pensamento da ilustración francesa e o mellor liberalismo británico, que marcan o ADN das democracias europeas. Decía o ilustrado francés Voltaire: pensa por ti mesmo e deixa que o resto da xente disfrute dese privilexio tamén, na súa defensa de liberdade, de pensamento e da tolerancia. E decía o noso grande pensador e economista británico John Stuart Mill sobre sí mesmo, sobre o seu corpo e sobre a súa mente: o individuo é soberano, en defensa non só dos que pensan, senón tamén dos que viven e senten de maneira diferente. Recordemos isto, estas verbas deitadas, nalgúns casos, hai máis de 2 séculos, para poñer en contexto os retos ao que nos enfrontamos, que non son outros que fomentar a tolerancia e defender os avances sociais e cívicos das últimas décadas, acadado nas últimas décadas da nosa sociedade. E outra das ameazas, seguramente vinculada á anterior, ten que ver coas crecentes desigualdades económicas e, por tanto, sociais, e que tampouco deben ser alleas nin ao pensamento, nin á acción deste goberno. Para iso é precisa a intervención dos poderes públicos, tamén do noso concello, para redistribuir a renda e conseguir así unha sociedade máis igualitaria e máis xusta. Atendendo ao que nos di o pensador e economista bengalí, o Premio Nobel de Economía Amartya Sen, non pode haber verdadeira liberdade se non se pode garantir a igualdade de oportunidades, e as desigualdades extremas que vivimos na sociedade actual poden chegar a impedir se non son compensadas por unha actuación decidida dos poderes públicos o exercicio da liberdade. Non hai liberdade, por tanto, se non hai igualdade. E feita esta digresión sobre o contexto no que vivimos e do que, repito, non podemos nin debemos ser alleos, permitidme que volva á realidade máis próxima do noso concello, a que, en definitiva, non só nos preocupa, senón que tamén nos ocupa. A folla de ruta da acción municipal, aínda que debe ser convenientemente enriquecida, matizada e detallada, está marcada. Traballaremos para promover o desenvolvemento económico e creación de emprego en Outes, reforzando para iso a axencia de desenvolvemento local e impulsando a dotación de chan industrial no noso concello, por certo este último, para o que xa se deron pasos importantes. Apostando tamén por a economía local e o comercio de proximidade, priorizando as compras públicas aos proveedores locais. Apostando por un turismo de calidade e sostible, en colaboración co seu destino
da Ría de Muros e Noia. Traballaremos para mellorar os servizos básicos. Temos que mellorar e temos que traballar na xestión do ciclo da agua mediante a realización de investimentos tanto na rede de saneamento como na de abastecemento de agua. Non é necesario recordar a importancia que ten termos unha ría limpa tamén dende o punto de vista económico para a nosa xente, a noso concello e a nosa comarca. Melloraremos, debemos traballar para mellorar o mantemento das infraestructuras existentes, unha acción planificada e ordenada que priorice justamente o mantemento sobre os novos investimentos. Debemos traballar na liña de favorecer a mobilidade interna no concello, mellorar o acceso á vivenda e reforzar o atractivo de Outes como un lugar para vivir. Para iso é necesario continuar tamén coas políticas de urbanización de espazos públicos, particularmente aquí na capital do noso concello. Reforzaremos, ou debemos reforzar, os servizos de igualdade e benestar, nomeadamente, os servizos de atención aos maiores e dependentes, así como referidos á infancia, estes últimos esenciais para fixar poboación nova en Outes. E debemos mellorar a transparencia na acción do goberno e na relación cos cidadáns. Son estes, como dicen, os principais eixos programáticos, non os únicos, do noso goberno. Pero, en calquera caso, a acción do goberno tamén debe reserse por unha serie de principios transversais. En particular, debemos ter ben presente a necesidade de realizar políticas transformadoras e vencer a tentación de xestionar únicamente o cotidiano, que tamén hai que facer e hai que facer ben. Pero só dese xeito se superarán as seitas estruturais que poñen en cuestión a propia existencia do concello, como son o declive económico e demográfico. Debemos abrir os ollos ás realidades doutros lugares, a outras experiencias, pois a endogamia nunca é unha solución de futuro. Debemos gobernar para todos e para todas, sen mirar cores nin ascripcións políticas, pois a todos os cidadáns nos debemos. E debemos gobernar con intelixencia e pragmatismo, os pés na terra, e recordar que, como dicía o noso grande Castelao, o verdadeiro heroísmo consiste en converter os soños en realidades e as ideas en feitos. Moitas gracias. Ben, e agora, se les parece aos distintos voceiros, aos distintos grupos, pois vou dar a palabra para expresar que teña que invitarnos neste pleno de investidura. Non sen antes agradecerle de novo, que tivera a ben escollerme a maioría de representantes deste pleno, escollerme de novo como alcalde. Ten a palabra o portavoz do CEI, do Partido Popular, o Grupo Popular, don Francisco Barra. Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, os días a todos. O pasado 28 de maio, desde logo que os veciños de Outes, a través dos seus votos, colocaron o Partido Popular como claro gañador das eleccións municipais. Ni máis ni menos que 1713 veciños otorgáronos a súa confianza para que gobernáramos o noso concello. Hoxe, día 7 de xullo, as matemáticas e máis os apaños permiten que este mandato se inicie gobernado por o que perderon apoios nas urnas con respecto ao anterior mandato. Hoxe é un día histórico, desde logo, xa que este pleno acaba de nombrar por primeira vez na historia democrática de Outes un alcalde que pertenece a un partido que perdeu as eleccións. De calquera maneira, señor González, enhoraboa polo seu nombramento. Fai 4 anos nesta mesma sala, señor González, decía que Outes pedira o cambio porque nas urnas se otorgaron 5 concelleiros, os mesmos que o Grupo Popular de Outes, pero 122 votos máis. A día de hoxe o cambio de opinión do señor González é notorio, porque tendo en conta que o Grupo Popular de Outes obtivo 2 concelleiros máis que a súa formación, xa non fixo a mesma lectura dos resultados, e non foi quen de dar conta do mandato popular deixar paso aos gañadores.
Estando así as cousas, o Partido Popular que represento, sendo gañador das eleccións, como se dixen, do pasado 28 de maio, pasa a ser, desde logo, a oposición. Non somente tendo máis votos que ningún dos outros grupos, senón tendo máis concelleiros de compromiso por outes, dous en concreto, 4 máis que o BNG e 5 máis, ni máis ni menos, do Partido Socialista. Son os veciños os que votaron a estes últimos grupos os que terán que valorar. E constanos que moitos xa o fan negativamente, porque os seus votos foron regalados a outras formacións que durante 4 anos se fartaron de criticar polo seu modo de gobernar ou desgobernar, ou mesmo pola falta de transparencia. Pois con esta situación, desta vez non estaremos onde nos puso a vontade e o sentir dos veciños, senón onde nos poñen as matemáticas e os apaños, como antes mencionaba. Sendo consciente disto, todos os membros do noso grupo político faremos unha oposición, desde logo, perseverante, responsable e constructiva, como ben dicía, fai vostede un momento, señor González, pero tamén fiscalizadora e de control a este goberno tripartito que se avecina. A nosa motivación para traballar non será outra máis que a xente, e a procura do que é mellor para outes, para os outenses e máis para os outenses. Non nos esquecemos que eles, a súa vontade, o seu sentir, son os verdadeiros donos deste concello, e por todos os seus veciños e polo seu benestar imos traballar, desde logo, intensamente. Non quero finalizar sin expresar o noso desexo de que este novo período reine o respeto e a cordialidade entre todos os membros da corporación e, desde logo, entre a veciñanza, porque sabemos que outes non está feito a vivir a política do conflito nin da crispación. Esperemos que esta nova situación, un probable goberno tripartito, non propicie que isto cambie. Iso tamén vai ser unha responsabilidade súa. Que todos sepan que aquí estaremos, co mesmo lema que tivemos na campaña electoral, de outes e para outes. Mais nada, moitas grazas a todos os veciños e veciñas e quedamos, desde logo, a súa inteira disposición. Se non cumpríramos coa vontade expresada nas urnas o 28 de maio. E é por ese motivo polo que asumimos as nosas responsabilidades e entramos no goberno de outes, asumindo os erros do pasado, asumindo o que se comentou e o que defendimos as nosas posturas ao longo destes 4 anos, justamente entramos no goberno para mellorar aquelas cousas que non se fixeron ben e para continuar e mellorar incluso as cousas que sí se fixeron ben. Nos entendemos que hai que respetar as institucións democráticas e que hai que respetar a vontade dos veciños. Isto non é unha cuestión nin de apaños nin de matemáticas. É unha cuestión democrática. E a democracia é diálogo. A democracia é acordo, é consenso, é conciliación. É falar con todas e todos os veciños de Outes e, por tanto, como representantes políticos da vontade dos veciños, falar entre nós para buscar sempre a mellor solución dentro do sistema que está imposto. Nos non regalamos ningún voto, facémolo, como dicíamos, respetando a vontade dos veciños e veciñas, mas tamén defendendo o noso proxecto de goberno. Ese proxecto de goberno agora vaise mesturar, efectivamente vaise facer unha fusión para un goberno único, con diferentes visións, pero que traballa sempre cun mesmo objetivo. Nos asumimos con toda honra e con toda ilusión as nosas responsabilidades de goberno e asumímolo neste día histórico no que por vez primeira no Concello de Outes
tamén participará do Goberno o Bloque Nacionalista Galego. Facémolo con esa responsabilidade e con esa ilusión para encargármonos, efectivamente, como a veciñanza sabe, da primeira tenencia da Alcaldía, das áreas de cultura, festas, xuventude, mobilidade, comunicación, turismo e patrimonio, máis sempre participando en todas as áreas, coa man tendida, con vontade de diálogo e sempre, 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 como fixemos ao longo de toda a nosa existencia, dende un ton construtivo, buscando as mellores solucións para os veciños de Outes. Como ben dixo o alcalde, nós traballaremos polo desenvolvemento económico do concello e pola creación de oportunidades. Creemos e queremos ao noso concello e como veciños que vivimos aquí e sentimos a nosa terra, queremos que este concello vaya a máis. Non podemos estar de brazos cruzados mentre o concello vai a menos. Traballaremos xustamente para ir a máis, polo asentamento poboacional, porque temos que darlle oportunidades para que a xente que quere vivir no noso concello o poida facer e poida desenvolver libremente o seu proxecto de vida. Traballaremos para ter un concello con vida, un gran abanico cultural, para mellorar a mobilidade interna e externa. Estaremos a pé de todas as institucións que fagan falla, non só nas medidas que nos correspondan dentro das nosas competencias, sino tamén petando nas portas das institucións das que dependen servizos que son fundamentais para os nosos veciños, para que se atendan e nunca se recorten servizos no noso concello. Traballaremos para dar xustamente servizos de calidade á cidadanía, nomeadamente atendendo a xente maior e a xuventude, dando servizos básicos como é o saneamento e que tanto temos traballado ao longo destes anos. Traballaremos para mellorar a transparencia e facilitar sempre a participación pública na vida política do concello. Queremos e traballaremos para facer un goberno que actúe en base a accións planificadas, a unha visión non só a curto prazo, sino tamén tendo en mente o Outes do presente e do futuro. Traballaremos e defenderemos con forza o noso sector marisqueiro. Sabemos, como ben se falou ao longo destes meses, que o principal motor económico non só deste concello, senón da Ría, está baixo ameaza e é responsabilidade tamén do Goberno de Outes defender este sector e así o faremos. E, polo tanto, quero aproveitar esta intervención para facer un chamamento a toda a veciñanza a que participe das movilizacións, en concreto, da movilización que está convocada para mañá en contra da mina de San Fins. Nós, como dicíamos ao principio, queremos continuar co bo e mellorar o resto das accións do Goberno e incluso aumentalas. Non podemos, e aí coincidimos plenamente co que dixo o señor alcalde, non podemos caer exclusivamente na xestión do día a día. Un Goberno ten que mirar máis alá da xestión do día para converter os soños en realidade. Pese ás dificultades, que sabemos que son moitas, traballaremos arreo para atender da mellor maneira posible as demandas dos veciños e darlle solución aos seus problemas. Ante todo, quero e queremos agradecer dende Benegá a confianza depositada en nós, a confianza depositada polos veciños de Outes para que, efectivamente, a través dos poderes democráticos, hoxe comece un tempo novo no noso concello e comece un goberno histórico de coalición amplio de progreso e galeguista en Outes. Nós comprometémonos a ser un goberno aberto, un goberno participativo. Teremos sempre as portas abertas, escoitaremos sempre con atención todo o que nos teñan que dicir a nosa veciñanza, independentemente da súa cor política ou pensamento, como non podería ser doutra maneira. Ademais, quero facer mención especial a que tamén teremos a honra de contar cunha deputada provincial no noso concello, que estou seguro que dará todo o seu traballo tamén para traer as melloras necesarias para o noso concello. Quero agradecer, por último, tamén o traballo intenso de toda a militancia e de toda a Asamblea Local do Benegá, porque, efectivamente, hoxe estamos aquí dous concelleiros do Benegá, pero fora deste salón de plenos están os moitos compañeros e compañeras do Benegá que traballarán tamén canda nós para conseguir os avances que Outes necesita e nós traballaremos a maiores con toda a veciñanza para facelo realidade.
Abrimos un tempo novo, cheos de ilusión, con confianza e seguridade na nosa capacidade para mellorar a vida de toda a veciñanza de Outes, non só dos centros urbanos, senón tamén de todas as parroquias, das 10 parroquias que compoñen o noso concello. Para Outes e por Outes, sempre bom. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista, o Antonio Gamero. Moitas gracias. Gracias a todos por acercarvos hoxe hasta este pleno. Claramente estamos nun exemplo, nun dos exemplos máis claros de democracia do noso país. Outros tempos era cando non se podía opinar nin chegar a maiorías. Parabéns, señor González, por ser a segunda vez que vai usted iniciar o mandato como alcalde de Outes. Parabéns a aqueles concelleiros que hoxe iniciades unha nova andadura. E tamén a aqueles que continuades na corporación, sexa dende o goberno ou dende a oposición. De calquera maneira, deberías sentirvos orgullosos de representar os veciños e veciñas de Outes. Repito, benvidos, parabéns e o meu apoio a todos vós en todo aquelo que estea na miña mano. Dende o Partido Socialista de Outes queremos agradecer de corazón a todos aqueles que seguístedes confiando en nós para formar parte da corporación do noso concello. Hai 4 anos xa dixen que era para min un orgullo representar o Partido Socialista Obrero Español PSDG. E sobre todo representar os veciños e veciñas de Outes que confiaste de ser nós para esta misión. Hoxe teño a mesma ilusión, pero máis confianza se cabe que hai 4 anos para poñerme ao servizo de todos e todas vós como xa o fixen durante o último mandato. Quero dicir tamén que estes 4 anos que pasaron non cumpriron de todo coas nosas expectativas. E xa o dixemos neste mesmo acto de hai 4 anos. Apostábamos polo cambio 100%. Apostábamos polo cambio de goberno que se producía no noso concello, pero lamentábamos daquela que non houvese un acordo de forzas progresistas e de esquerdas. Hoxe apostamos por ese acordo e comenzamos unha nova etapa na que os intereses de cada un de nós non mudan, xa que son os de mirar polo benestar dos nosos veciños e veciñas. Pero si vai mudar a forma de levarlo adiante, xa que vai ser como fuente o vejún. Espero, nesta ocasión, facelo o mellor posible e estar a altura do que este mandato me vai exixir. Quero lembrar certas persoas que dixeron dende o ano 1936 vai ser a primeira vez que un concelleiro do Partido Socialista Obrero Español formará parte do goberno de Outes. Moitas gracias a todos e moito ánimo. Bueno, rematamos, simplemente comentar habitualmente danse 100 días de marxen de confianza aos novos gobernos de tregua, non? Pero bueno, hoxe non é momento nin de entrar, nin momento nin lugar de entrar no debate, non? Ni moito menos. Agradecerlle de novo aos concelleiros
a vontade expresada hoxe libremente e agradecerlle aos veciños e veciñas aquí presentes, bueno, pois, que estean aquí e o seu comportamento cívico, dende logo, que non podía ser outro xeito á altura do noso concello. Moitas grazas por todo.